No, Teresa, interesantísimo o tema das superbacterias, pero tamén moi interesante tratar o TOC. Que é exactamente o TOC? O TOC é un trastorno na saúde mental das persoas, que son persoas que sufren enormemente, non debemos quitarlle a importancia que ten, porque son persoas que no seu interior aparece unha idea ou aparece unha... que sinten como intrusa, que son conscientes de que non sale deles ou como un medo e que fai que teñan o que se chaman as compulsións. Esa idea é obsesión, é unha idea externa que lle preocupa e entonces para intentar, lle provoca medo, lle provoca ansiedade ou lle provoca sufrimento e entonces para intentar controlar ese sufrimento actúa con unha serie de rituais ou de compulsións que son unha forma de actuar repetida. E que moitas veces son incapacitantes. E que se non son incapacitantes non é un TOC. Quero dicir, un TOC, todos temos manías e todos temos costumbres. E iso, onde está o límite? O límite está no sufrimento e o límite está en que afecta a nosa vida. Quero dicir, eso de salir da casa e persinarse o fan moitas persoas. Ou, por exemplo, comprobar cando saes da casa, non 3 veces se apagachelo o lume ou se tes a porta ben pechada. Esas cousas son normais, comprobar que teñas, pode entrar dentro do normal. Podemos ser a veces un pouco especialmente puntillosos ou moi ordenados. Pero se nós non podemos levar adiante a nosa vida porque necesitamos tal orden ou necesitamos tal nivel de limpeza... Sí, ese trastorno domina a nosa propia vida, quero dicir. Cando perdemos o control, é que moitas veces antes apuntaba o Juan, e pareceme moi ben traído isto que comentas, Teresa, porque sí que é certo que tendemos, sen malicia ninguna, pero tendemos a banalizar ás veces cando falamos de ai, ponme isto dereito que senón dame TOC. Decímolo moito na nosa linguaxe habitual e non estamos a falar desas pequenas manías que condicionan pequenos momentos. Estamos a falar dunha persoa absolutamente esclava dese trastorno mental, non? Claro, estamos falando de xente que sufre enormemente, que a súa vida se ve condicionada. Entonces, a veces o problema que temos, como banalizamos, o problema é que esa persona que está sufrindo sigue sufrindo sin comentalo, sin pedir axuda, sin buscar solucións, e as hai. En este tempo que hai tanta ansiedade, hai máis TOC? É que hubo un momento en que o TOC se consideraba un trastorno de ansiedade, en este momento non, pero sí é certo que o estrés pode desencadenar que un proceso que ti tes se reagudice, se empeore e entonces que che limite moito máis. Se cree que o TOC, bueno, é un proceso que se chama multifactorial, que está causado por moitas, hai moitos factores que poden influir en él, incluso xenéticos, pero eso non quere dicir que todos os familiares de TOC teñan que ter TOC, nin que todos os fillos de TOC ou todos os que teñen un pai TOC vayan a telo, pero si tes, digamos, unha predisposición que ante determinadas situacións, que poden ser situacións moi estresantes ou traumas moi importantes, podes desencadenar ese dolor ou ese medo ou esa idea que ti reconoces como extraña e que eres consciente de que é un problema, que teñas que desenvolver unha serie de rituales. Eres consciente, pero non o podes evitar, non? Que provocache tal malestar, provocache tal... ansiedade, non? Ansiedade, ou non quero utilizar a palabra dor, sino que é máis a palabra sufrimento. Sufrimento, incluso os pensamentos recurrentes ou intrusivos. Que eres capaz de calmalo con eses rituais e entonces tendes a repetilos, pero tendes a repetilos tanto, porque non eres capaz de controlalo, que condicionan toda a túa vida. Pois imos coñecer o caso de Jordi Siseli, quen convive con TOC, con trastorno obsesivo compulsivo, e quen pasou por momentos ben duros. Moi boa tarde, Jordi. Hola, boas tardes, que tal? Canto te decataches ti do que pasaba? Pois mira, ahora despois dos anos de ir a terapia durante todo este tempo, decátome de que eu xa padecín TOC desde sendo moi neno, non? O sea, eu me acordo que xa cando iban ESB, daquela era ESB, pois facía determinados rituais porque pensaba que se os facía o profesor ese día na escola o día seguinte, toda a semana, se non os facía me iba a regañar, non me iban a ser ben os exercicios e todo eso. Eso foi cando era pequeno, non? O sea, pero daquela non había nome a esta cousa, naide sabía o que era, e os que padecíamos, pois tiñamos que calar, bueno, seremos raros, non o podo contar. Co tempo, despois eu tuve unha crise de ansiedade moi grande, e a partir daquela, pois, o TOC incrementouse, pero increíblemente.
eu recordo que cheguei a padecer hasta 4 horas ou 5 horas de rituais diarios, o que contaba a doctora, que tiña que facer, ir por determinados sitios, non ver a determinadas persoas, incluso, sobre todo os pensamentos numéricos, contar de bloques de 4 en 4, casi sempre números pares, as frases, por exemplo, repetía frases mentais, nas que as dicían dunha dirección e pois tiñas que dicir así, pero sempre eran bloques de 4, 4 veces así, 4 ao revés, despois combinalas, tiñan que ser pares perfectos, imagínate, porque os imperfectos me creaban unha ansiedade terrible. Entón, Jordi, eses comportamentos, ese trastorno obsesivo-compulsivo, volveuse incapacitante para que puideses facer a túa vida normal. Totalmente, incluso recordo que cando volvín de Londres, eu traballei en Londres 2 anos e medio no aeroporto de Gatwick, cando volvín a Galicia, recordo que no traballo empecé unha ansiedade moi grande, non? Unha mala etapa, esas cousas tal, producida por varias cousas emocionais que me pasaron na miña vida, e entón aí eu decateime de que era tan grande que está incluso no traballo, traballando na administración pública, cando me chamaban para facer un determinado traballo, eu estaba facendo ese ritual, non o podía deixar. Imagínate, que hasta no mesmo traballo influía, cando é do que depende o teu salario. E, bueno, xa, depois o resto da vida, xa empezou a ser un inferno, foi tanto que chegou un momento que dixen que é moi curioso, porque moi poucos de nós vamos solos ao psicólogo, a psicóloga, non? Sempre nos arrastra alguén, non? Pero eu chamei, sentíme tan fora de lugar, que estaba sufrindo tanto tempo e vía que a miña vida se desmoronaba, porque nas relacións, no traballo e tal, chamei a psicóloga e dixen, mira, necesito axuda, pásame isto. Recordo das palabras da miña psicóloga que me dixo, bueno, Jordi, recordo perfectamente o día que chamaches, dixen, que mal está este rapaz, canto está sufrindo, pero cantas ganas ten de salir de aquí, porque é moi difícil que unha persona por si sola asuma que ten TOC, porque o trastorno obsesivo-compulsivo, a xente que padecemos, que padecen, é como sentimos como unha especie de vergoña. Porque é moi vergonzoso saber que contarle a xente que temos determinados rituais que son pensamentos máxicos, o que chamo pensamento máxico. Entendo, Jordi, que entón, no momento en que se lle pon un nome concreto, hai un diagnóstico, non sentes certa liberación ou certa paz en saber, pois mira, é verdade que non é que eu sea unha persoa estrana, senón que o que me pasa é un trastorno pois que lle acontece a máis xente, lamentablemente, non? Hombre, está claro que así, é máis porque ti pensa que eu teño ahora 47 anos, nós fomos casi os primeiros pacientes en decir que tiñamos ansiedade nuns tempos no que non era, non se podía contar, nadie sabía o que era, ou, bueno, tomaban de por tolo, imagínate, non? Claro. En eso é moi importante o que decías fai un rato, sobre todo cando empezas desde moi xoven, o entorno. Quero dicir que a veces a túa familia é quen é consciente de que algo está ocurrindo en ti, do sufrimento que che está xerando. Con isto non estou dicindo que os nenos ou as nenas que sean distintos teñan que ter unha patoloxía, pero cando un neno ou unha nena está sufrindo tanto como ti describes o sufrimento, porque desde logo ti o describes perfectamente e describes un cadro, vamos, fácil de identificar. É moi posible que o describas tamén porque ahora coñeces os síntomas e coñeces o patolóxico ou o sufrimento que che estaba xerando todo eso. Pero é bueno, me provoca así un pouco de ternura o feito de que empezaras tan xoven e que o entorno, pois a veces non é que non queiramos, é que non somos conscientes. Claro. Jordi, como estás agora? Eu agora estou de maravilla, mira, podo contar desde que me puxen na terapia, isto mellorou moito, ainda os padezo porque o toque recurrente, non volve, pero se non manter en liña, nunca me di conta de que o día tuvera tantas horas e se podera facer tantas cousas, non? O sea, porque era vivir para o todo, vivir, por exemplo, escravo, claro. Facía unhos rituais para que o día seguinte fora ben e cando me levantaba facía outros rituais para que continuar facendo ben. O sea, era unha escravitude, sobre todo, é unha escravitude ao futuro, a incerteza do futuro, a ter controlado todo. O meu toque viña dai, non? De ter un control absoluto sobre o que iba a facer. Se me iba a salir ben un examen, se iba a quedar con unha persona, esa cita iba a quedar ben, se o mellor viña unha viaxe, que todo se irá ben na viaxe. O sea, eu facía rituais
absolutamente para toda na miña vida, que chegaron a ser contínuas máis de 5 horas, 4 ou 5 horas, imagínate facendo rituais, pensamentos, indo por uns sitios determinados, non quedar con determinada xente, poñer o móvil en determinada posición, levantarte, poñer as pantuflas primeiro nun pé, outro, depois tocar 4 veces nun lugar, o sea, que a película de Jack Nicholson se lavan hasta facerse daño. Entonces, ou teñen rituais tan repetitivos que teñen a vida totalmente limitada. Eu creo que o que é máis importante de todo isto, que o describes estupendamente para que a xente tampouco pense que todas as manías ou todas as costumes que temos ou todos os rituais que a veces son menores son patolóxicos, pero tampouco lle quita importancia. Si son de tal forma que provocan sufrimento, que alteran a túa vida, que condicionan a túa vida, pide axuda, comento. Despois xa veremos a que se deben, pero creo que describes moi ben. Alguén que ten tan condicionada a súa vida polos seus rituais ou por esa idea que teñen, porque además eu creo que o TOC é unha patoloxía, bueno, o trastorno obsesivo compulsivo é unha patoloxía que basicamente fai daño a quen a padece. Porque a veces hai quen teme que podan facer daño. É máis, unha das ideas recurrentes ou unha das ideas moi típica en nenos a veces é que podan facer daño a outros. Non, é xente que se fai daño a si misma. É importantísima a mensaxe, o describe moi ben Jordi, e é importantísimo, Jordi, o que decías antes, que ti sufriche vergoña, que non o comentabas, que o contes agora para que alguén, como decía a doutora Teresa, pois que poda manifestar e que poda pedir axuda. Moitas grazas, Jordi. Moitas gracias a vos por explicar este tema que, bueno, está aí e ahora parece que se empeza a falar del, pero hai moitísima xente que parece máis do que nos queremos. Claro que sí. Gracias, Jordi, unha aperta, que vaya moi ben. Gracias a vos.